Rianxo vén de dar luz verde á solicitude realizada pola Axencia Galega de Industrias Forestais da Xunta de Galicia para a construción dunha base integrada de unidades operativas do Servizo de Extinción de Incendios. Será unha das primeiras 15 bases que a Xunta ten previsto construir en toda a comunidade. O proxecto en cuestión vaise desenvolver nunha parcela de equipamentos no polígono de Té. A actuación conta cun orzamento de máis de 441.000 euros e un prazo de execución de 6 meses. Desenvólvese nunha parcela cedida polo Concello, xa acordada no Pleno, para ir destinada a crear a base operativa anti-incendios forestais xa non Barbanza e incluso pois, un territorio bastante máis amplo que chega até a zona incluso de Padrón, Rois, etc. Non? Entón, bueno, é un proxecto que, polo tanto, é apetecible para que o Concello prestase, cedese a parcela no polígono industrial de Té, e así foi, así se lle comunicou a Xunta, e pois levamos unhas semanas arredor do proxecto que presentan, que van ser executar directamente desde a propia Consellería ou a quen el encomende a xestión do proxecto, non? En canto ás características da base, é que se creará un espazo dedicado á defensa do monte, pero tamén coa vontade de converterse nunha das iconas do recinto industrial de Rianxo, polos materiais empregados e por minimizar o impacto da edificación, prevendo ademais futuras ampliacións. O proxecto ten certas singularidades, incluso o emprego exterior, a maneira de disimulo ou de integración a contorna con madeira de pino, madeira de castiñeiro, facendo uns parasoles para evitar que a exposición solar que sexe unha zona de sombra. Eu creo que buscaron tamén estas cousas que agora se chaman sustentabilidade, melloras eficiencia enerxética, co uso de LEDs, etc.